queremos máis eucaliptos na nosa terra. Xustiza para a UNSA. Altri mata e a mina remata. A natureza non é un negocio. Xustiza para a ulla. Non queremos empresas depredadoras nin contaminantes. Xustiza para a Ulla. No ano 1982, logo de loitas e mobilizacións, paramos os vertidos nucleares no noso mar. Agora imos parar tamén a mina de Touro e a celulosa de Altri. Vida e saúde para a Ulla. Debido ao cambio climático, a auga cada vez vai a ser máis escasa. Preservemos os nosos ríos. Xustiza para a Ulla. A mina de Touro é un atentado contra a Galiza rural e contra a Galiza mariñeira. Xustiza para a Ulla, xustiza para a Ría de Arousa. A conservación da biodiversidade e dos nosos espazos naturais é garantía de termos un futuro. Xustiza para o río Ulla, xustiza para a Ría de Arousa. Estamos aquí defendendo a nosa saúde, a saúde dos nosos fillos e tamén a saúde da xente de Arousa. Queremos xusticia para o río e xusticia para a ría. A adega chegará ata o final. Xusticia para o Ulla e xusticia para a Arousa. Estamos contigo. Pagamos xustiza. Xustiza para o Ulla. Nas nosas